Vou falar de la galleguidade toda porque xa cedo pola mañá estaba tomando un café e abrín aí que tiña pendente ler unhas cousas de Los condenados de la tierra, de Frantz Fanon, pero cadrou que eu vou vendo na rede que dentro do galeguismo vaise rompendo, isto que xa era case un discurso hexemónico, non? Somos isto, e isto hai como un partido e unhas institucións que son as que nos din o que somos e como temos que ser. Vou ler uns pequenos fragmentos que vou situar en cousas que eu fun vendo, non? De como falla en Galicia esa idea de galeguismo. Os condenados da terra, Frantz Fanon. Diría él: el enriquecimiento escandaloso, rápido, implacable de esa casta va acompañado de un despertar decisivo del pueblo, de una toma de conciencia prometedora de violencias futuras. La casta burguesa, esa parte de la nación que suma a sus ganancias la totalidad de la riqueza del país, por una especie de lógica, por lo demás inesperada, va a formular sobre los demás negros o los demás árabes juicios peyorativos, que recuerdan en más de un concepto la doctrina racista de los antiguos representantes de la potencia colonial. Ese enriquecemento, en Galicia vamos falar simbólico, que é como moi rápido, desa casta, esas persoas, non, galeguistas que están acreditadas que é o bo galego, o que mellor fala, é o que máis sabe de tradición, de lendas da nosa historia, vai acordando ao pobo. Por iso van aparecendo persoas que din: iso non é así, que podería ser eu. Mais eu xa vou dicir hoxe que neste punto da miña vida a min a morte da cultura preocúpame non. Eu non teño unha idea de loitar por un futuro de Galicia. A min dame igual, eu estou habitando Galicia, eu voulle botar un baile, eu vou correr o Antroido, eu xuntome ca miña xente, contamos un conto que sabemos, e xa está. Eu só quero vivir. Non teño ese posicionamento de loita. E se a min me din isto vai morrer, pois eu sinto. Mas pola miña culpa non vai morrer, porque eu estou no vivindo. Este é o meu posicionamento. Esa casta, hoxe, cando di que as súas ganancias é a totalidade das riquezas do país, isto é simbólico. Ese galeguista, que é o que che di como se fala, e como se vive, e como é o Antroido, vou non dicir porque xa estou co Antroido, e como é a lenda, e como ten ese capital simbólico. De proxección para fora, a vida que eu habito, a Galicia que eu habito, non existe. Vale? Emiten xuizos pexorativos sobre os negros, di el, non? Porque el falaba doutra idea, mas aquí fala de casta, algo que tamén falou Castelao, no Sempre en Galiza. E eses galeguistas falan contra nós, contra as persoas que non temos ese capital simbólico porque non facemos capital da nosa maneira de vivir. Se hoxe vou e boto uns bailes e boto uns contos ca miña xente, para poñer o exemplo propio, levamos uns anos que queremos que esta muiñeira vella podela bailar, non? Na foliada,
que toquen e apoidamos bailar, que non sexa só algo que quedou nunha recollida e se amosa, e imos e estamos ali e pelexamos a ver como é, como así, como tal, ponte aquí. Cultura viva, lo. Contra nós hai alguén que di defender isto que esta xente, sí? Cando a min alguén da Mesa pola Normalización nese marco de creadores de contido en galego e hai que normalizar e non sei que, di, esa señora random de pacotilla, bueno, non o dixo así, random, que fai contido de pacotilla, é isto que di fano. O capital simbólico, neste caso, teno a Mesa pola Normalización. É a Mesa e ese colonizado que se fixo co capital. A lingua é miña e eu son quen distribúo creadoras de contido en galego, pero, como dixo eu, certificadas pola Mesa. Ti, vamos te certificar de pacotilla. É isto, que pode parecer unha liorta casi infantil, mas Fanon tamén diría que é moi infantil todo isto, é esa idea do colonizado, a casta, que empeza a ir contra o pobo. Di máis abaixo, el dirigente que tiene tras de sí una vida de militante y de patriota dedicado, al avalar la actividad de esa casta y cerrar los ojos ante su insolencia, ante la mediocridad y la inmoralidad arraigadas de esos burgueses, actúa de pantalla entre el pueblo y la burguesía rapaz. Contribuye a frenar la toma de conciencia del pueblo. Cando unha institución di de alguén como a min, voume poñer de exemplo, unha porque eu isto aprendino na vivencia, e outra porque son unha persoa relativamente visible que estiven aí a cabalo, non, entre a casta e a miña vida, que xa era así. O dicir ese ti non és, non, unha galega como ten que ser, o que ti falas, a túa lingua non val, o teu contido non val, sí, todo en ti está mal. E ser unha institución, neste caso a Mesa, pero podémolo ver co partido político, a propia RAG, toda a institución. Fan unha pantalla e son esas persoas que silencian a realidade do país. Porque eles teñen o capital. E cando Fanon fala da riqueza, porque son burguesía, fala de riqueza real, aquí podemos falar desa capital simbólico cultural. Téñeno eles. Son eles que o manexan, como se fosen cartos. Eles administran a lingua, a cultura, o que é tradición, o que non é, publican o libro e dan a palestra. Usando a riqueza do pobo. Fanon fala das obras literarias. E di, si quisiéramos encontrar a través de las obras de los escritores colonizados las diferentes fases que caracterizan esa evolución, veríamos perfilarse ante nuestros ojos un panorama en 3 tiempos. Primera fase. El intelectual colonizado prueba que ha asimilado la cultura del ocupante. Sus obras corresponden punto por punto a la de sus homólogos metropolitanos. E son de inspiración europea, diría el aquí. Por exemplo, cando fala das Antillas. En un segundo momento, el colonizado se estremece e decide recordar. E isto é o galeguismo que vimos vivindo desde a xeración nós ata agora. E agora eu creo que estamos xa vivindo a terceira, pero veña, o segundo momento, sí? El período de creación corresponde aproximadamente a la reinmersión. Pero como el colonizado no está inserto en su pueblo, como mantiene relaciones de exterioridad con su pueblo,
Eles están aquí, é noso pobo. Eles están nesa relación de exterioridade. Están no exterior. Se contenta con recordar. Viejos episodios de la infancia serán recogidos del fondo de la memoria. Viejas leyendas serán reinterpretadas en función de una estética prestada y de una concepción del mundo descubierta bajo otros cielos. Eu creo que este é o galeguismo que viñamos vivindo. Primeiro, hai que crear en galego e creamos obras como as españolas, e despois chega ese momento onde, espera, vamos pôr en valor o noso. E tiramos das lendas esa idea de recuperar. De recuperar como se estivese morto, mas non estaba morto. Estaba vivo. E daquela prodúcese o que vimos vendo. Vamos recuperar a tradición de... Mira, a miña casa fixose sempre. Vamos cos antroidos, é certo que moitos si había que recuperalos, mas había unha parte da poboación que estaba vivindo aí e xa estaba. Eu, cando era pequena, iba para a abo e dábanos os trapos e vestigos de choqueiros e de correlo antroido. Dunha forma que, naló, non? En Montemaior, imagínate, non había un... Ai, tedes que conservar a tradición. Había un... Estes rapaces que fan. E de correlo antroido, que é o normal. Eu isto vivino. Mas tamén vin en paralelo a xente da miña xeración que estudaron e que se fixeron moi... hai que recuperar o noso. E escribindo sobre disto e falando sobre disto, sen nunca ter corrido antroido, por exemplo. Quizais alleos a que nunca se deixou de correr o antroido. Estou falando do antroido porque é a miña data favorita do ano e estou aí que xa é. Terceiro período. Aquí estamos inmersas. No terceiro período, por iso comezan a sair novos discursos, non? O pobo, oprimido pola casta, por esa burguesía colonizada, está comezando a revirarse. Terceiro período, literatura de combate, literatura revolucionaria, literatura nacional. En el curso desta fase, un gran número de hombres y mujeres que antes no habían pensado jamás en hacer una obra literaria, ahora que se encuentran en situaciones excepcionales, en prisión, en la guerrilla o en vísperas de ser ejecutados, sienten la necesidad de expresar su nación, de componer la frase que exprese al pueblo, de convertirse en portavoces de una nueva realidad en acción. Isto podémoslo ver, pero totalmente na rede. Iso que eu chamo facer la jalleidá en internet. Ai, veño aquí porque isto, porque o Castelao, porque cando a Ruth Matilde veu aquí, porque as fotos, porque a lenda, porque o antroido, porque o tizón do Nadal, porque o apalpador, porque... Pero quero, facer o meu reel. Quero ser eu quen represente iso. Eddie, el intelectual colonizado, en el momento mismo en que se inquieta por hacer una obra cultural, no se da cuenta de que utiliza técnicas y una lengua tomadas del ocupante. Se contenta con revestir esos instrumentos de un tono que pretende ser nacional, pero que recuerda extrañamente al exotismo. Vamos, brutal. É isto. Agora vou sacar o meu libro ou vou facer isto que lle vou vender ás escolas e vou ir ali falar de Galicia e do noso e da tradición. E, efectivamente, lembra o exotismo. Pretende ser nacional,
desde esa parte externa, non? De que estou fora diso, mas eu quero representalo e vou falar diso. É que, de verdade. E diría, el intelectual colonizado que vuelve a su pueblo a través de las obras culturales se comporta de hecho como un extranjero. É un estranxeiro. É aquí que estamos no Antroido. Eu levo anos dicindo que o que pasa en Ourense non fai sentido. Hai xente de toda Galicia indo ao Antroido Ourense como se fosen estranxeiros. Que está moi ben ir correr o Antroido a Laza ou a outro sitio unha vez ou dúas veces ao longo da tua vida. Mais, como tradición, como vivencia, ti corres o Antroido na tua parroquia. Mais esta cousa van como turistas, persoas da terra, porque están fora da vivencia cultural como tal, non? Como esa que dicía Gadamer, como ese horizonte no que xa están inmersas, esa eternidade de Castelao. Non son, a casta non vive nesa eternidade, non está inmersa no horizonte, está, vai por riba, como un estranxeiro. Algunas veces no vacilará en utilizar los dialectos para manifestar su voluntad de estar lo más cerca posible del pueblo, pero las ideas que expresa, las preocupaciones que le invaden, no tienen nada en común con la situación concreta que conocen los hombres y mujeres de su país. Aquí fala de lingua. Esa idea de agora vou falar galego, que está moi ben, eu non digo que non haxa que ver que a xente se pase ao galego. Agora vou falar en galego e vou ir de turista ao Antroido de Laza e vou ir de... Sí. Como son historiadora, vou recoller unhas cousas de Galicia e voume poñer aquí. O pobo está aquí, bailando, cantando, correndo o Antroido, falando, e eu vou estar aquí representando ese pobo. É esa terceira fase da creación cultural dun pobo colonizado que se autodestrúe. E ainda recollín tamén, queriendo apegarse al pueblo, se apega al revestimiento visible. Pero ese revestimiento no es sino el reflejo de una vida subterránea, densa, en perpetua renovación. Esa objetividad que salta a la vista y que parece caracterizar al pueblo no es, en realidad, sino el resultado inerte y ya negado de adaptaciones múltiples y no siempre coherentes de una sustancia más fundamental que está en plena renovación. El hombre de cultura, a casta, en vez de ir en busca de esa sustancia, va a dejarse hipnotizar por esos jirones momificados que, estabilizados, significan, por el contrario, la negación, la superación y la invención. Querer apegarse a la tradición o reactualizar las tradiciones abandonadas es no solo ir contra la historia, sino contra su propio pueblo. Esta, para min, é a fase que vive o galeguismo. Por iso, imos vendo como hai persoas, que podo ser eu, que queremos falar. Queremos dicir que esa casta está oprimíndonos, está destruindo a cultura, está contando, pero, como ben dicía Fano, está en perpetua renovación. Agora que estamos co Antroido. Hai uns anos, un que é aquí concelleiro en Carballo, Ramón do Serrador, falando do Antroido na prensa, dicía algo que o que atopamos
e introducímolo ao Antroido, e o que non, pois hai que inventalo. E isto que para a casta sería como, non o podes inventar, porque é todo purista, isto é... Esa idea purista vai contra nós. Eu son moi do que dixo o Serrador. O que non atopamos, nós inventámolo, porque se a cultura está viva, adáptase. Ti podes contar que existía o tizón do Nadal, pero nós non temos unha lareira. E non podemos... Sí. Pero o Antroido corrémolo. E podémolo adaptar, e podemos... Sí. E transfórmase porque está vivo. Non é correcto e non sigue unha cousa que alguén da casta recolliu nun libro, porque o que recolles nun libro é unha cousa que quedou pechada. Pero cando a tradición está viva, esta é a realidade dun país colonizado que se autodestrúe. Destrúe a cultura no nome da cultura. É esta idea. Todo o que imos vendo que chega, non? Xente nova que parece que se revira, corresponde a esta terceira fase da que fala Fano. Eu mesma quero nomealo. Mira, a min, iso que decides, a min non me representa. Eu creo que paga a pena pensar. E tamén que os novos discursos non se radicalicen. E que ninguén queira ser esa casta que explica mellor Galicia, que escribe o mellor libro, que dá a mellor palestra e que ven aí sempre dicíndoche como tes que falar, senón iso que Fanon chamaría reinmersión, que non sexa unha reinmersión, sexa unha inmersión. Méteste aí. E por moito que teñas o teu capital simbólico, que todo me dá igual, o título académico, o mestrado, o recoñecemento, o libro que che publicou Galaxia e todo, ven, diríamos de ninjures, ven bailar. Ou tomarlle un chanqueiro mentras bailamos. E tenta, non sei, vivilo. Ou non veñas e cala a boca. Que isto tamén faría moito, porque eu cando digo liberar a cultura, se non queres vir, tomarlle o chanqueiro, non queres vir bailar, non queres vir correr o Antroido, non queres vir asar unhas castañas, pois non veñas. Pero non fales do que ali facemos. Porque non o vives. Non estás falando desde a vivencia. Estás falando como estranxeiro na túa terra.